Estamos aquí todos reunidos e reunidas para levar a cabo unha serie de representacións. En concreto van ser 8 extractos de 8 obras que nós consideramos que foron significativas dentro da trayectoria destes 50 anos do Grupo de Teatro Escoitade e que esperamos que lles gusten a todos e a todas. En primeiro lugar, tamén, agradecer a todos e a todas as persoas que estades aquí presentes, as autoridades, a presidenta do Centro Veciñal, a concelleira Elena Espinosa, a concelleira Carla Bartolomé, do PP, a presidenta da Federación Galega de Teatro Aficionado, os representantes da Unión Municipal de Valladares, o representante da Comunidade de Montes, a representante da Asociación de Centros Culturais e Deportivos de Vigo, e creo que non me esquezo a ninguén máis. Comezar coa tía Lambida, que foi representada no ano 1974. A continuación, teremos un extracto de Edipo Rei, do ano 75. Logo continuaremos con Un home, un pobo, que representamos no 1986. A continuación, O cobizoso, do ano 88. Pasamos logo á década dos 90 con Antígona, que estreamos no ano 93. E logo damos un salto, hai un doble salto, casi un triple salto mortal, e pasamos á década dos 2010 e vamos a representar un anaco de A fatídica festa do ano da Serpe, que foi estreada no 2012. A continuación, a exposición de 4 mementos do 2014 e remataremos con un extracto da obra Perkin. E para poder comenzar xa, vos pido máis que un forte aplauso para todos os compañeros e compañeras e comenzamos. Mándame a miña muller a ver se fai o favor de prestarnos a Vigor, que para aferrar unhas chanchas e puñerlle unhas vías, e como chove tanto, non pode ir así á escola o meu filliño, que agora principia a ir a de Don Aguilar, o portugués, porque na outra non fa máis que rezar, a según di un tío, o de América. E cargos pequenos, porque os tres collen debaixo dun dedal. O maior dos pequenos, o Sócrates. Pero se ese ten 4 anos, home! Non, señor, ten 4 anos e o espantaco. Deu desa por ela, e logo non me presta Vigor. Vigornia! E como non tendes unha vigornia na vosa casa? Tanto botar por fora, cunha irmán na Habana, vosotros na escola da vila, bubicáns, e non tendes unha puñesquera vigornia. Témonas, pero botaron-na de perda os marraos, dispensando. Os marraos? Ah, se Deus me dea!
Como pode botar de pés de barraus unha cousa de ferro? Por máis espabiados que os tiñades non están capaces de roer. É que a bigordia a tiñamos no curral señora Lambida. E de tanto cofiar e brillar no tallo, foise gastando e esmoreceuse de todo. Agora non lle queda máis que o ferro. Joder, a sacude, formiga, sacude. E quero a de volta antes da noite. Oíches, paspán? Está ben, sí señora. E coidadiño con me volver a chamar Lampita, que me ha de quedar por resto da vida. Está ben, sí señora. Raio de tía Lambida, para máis que 20 costureiros. Chegan mensaseiros, señor, pola calzada. Estranxeiros parecen polas súas carrozas e os seus atavíos. Abrirte paso e escoitar as súas primeiras palabras. A prudencia debe de ser virtude do rei. É esta a cidade dos recolleceros? Oxe, triste e doída, mas é esta a que reina o rei Edipo. Levadem a súa presenza. Ao menos, dinos quen és, de onde és. Son mensaseiros da patria de Corinto. A súa patria. A patria de Edipo. Que novas nos traes, mensaseiro? As miñas novas son como o crepúsculo, que xunto o gozo do sol coa noite desolada. E Edipo ten presa por coñecer ese gozo. E tampouco lle ten medo a esa noite que aquí aventas. Oh, Edipo, meu señor, meu príncipe, o noso gozo é facer a Edipo o noso rei. Que dis? Gozo xa o dixen, Edipo, facerte rei de Corinto. Este vas esa nova, non é gozo mensaseiro. Non queremos perder a Edipo. Edipo é noso mensaseiro. Mais que nunca, hermano. Non sabedes ben ata que punto ten cravados Edipo os seus pés nesta terra. Has de verter o sangue do teu pai! Deuses, que dis, rei Edipo? Por iso, botei-me a vagar por todos os camiños. Puxo en montes e regatos entre esta man temerosa e o corazón do rei Pólipo, meu pai. Por os montes cortaba ramallos e silveiras berrando contra o ceo. Que? Acaso este o rei, meu pai? Coas miñas frechas cazaba as águias que aliñaban en riba dos pelegros e estoupaban contra a terra, unha aos meus pés. E eu, rico e berrando contra o ceo, gritaba aos deuses: que? Deuses! Acaso este o rei Pólipo que caeu? Rei Edipo, que
Pólipo morreu prostrado no seu leito, como un vello chamado polos deuses. Que a cólera cesa o teu único conselleiro. Edipo é sabio, cando nada entorpeza o seu camiño. O longo do povo xogarán o seu destino. As murallas de Tebas están cheas de gloria. Agradezo que falemos en testemunha, rei Edipo. Xocasta, non te vayas. É hora de certezas e preciso o teu apoio. Corinto precisa da túa presencia. Entón, que acontece? Dime, mensaxeiro. Ti, Edipo, Non és fillo do vello Pólipo. Que estás a decir, mensaxeiro? ti és fillo do misterio. Das miñas mans amigas recibiu o vello Pólipo. E Corinto acolleu-te como fillo do rei. Así que sí. É que non lle importa a ninguén o verte de Edipo. A mí sí me importa. Vete a destruir, Edipo. Vete a destruir, Edipo. Mentes, cobarde. Pensas que son unha silveira do camiño que pisan todos ao seu paso? Non! Eu son Carballo Forte! Os presaxios cúmprense sobre mí! Oh! Perdigo o sangue do meu pai! O leite de miña nai foi tal amor! Os deuses quixeron verter en min todo o horror do mundo! Todas miñas carnes trenen de sentirse a si mesma. Dioses, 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 buscarei o meu castigo. Yocasta! Non, Yocasta! Yocasta! Una rapideza de que te poder engaña al povo, levalo a morrer. Una rapideza de que te poder engaña al povo, levalo a morrer. Non perdas o día, tienes antes a verdad. O se vives pobre por levar al río a temblar. Una rapideza de gente poder engaña al pobre, levalo a morrer. Nin o vira siquera. Acaban de entregarmo o documento. Si, home, si, é iso. O que se deixou o impresor para aceitar de ortografía. Si, iso é cuestión de ortografía, nada máis, señor alcalde. Gustou bastante o tanto da ortografía. Que lles asuste. Non, señor alcalde, por Deus. Trátase dun latinoiro e vostede non sabe latín. Só creo que sí, bastero. Home, mi irmán, a su lei de sempre. Déiximo, bastero. Van vostedes publicar isto? Non podo rexeitar un artigo firmado.
de todo canto nel se diga, o responsable é o seu autor. A empresa deu construído o balneario con diñeiro de seu. Se é a poboación que ten de formar, ha de ser esta a que corra cos gastos. Pero iso é imposible. A poboación non aceptará un novo imposto. Isto é un feito ou só se trata do seu dicir? É un feito xa. Pero hai máis. A reforma do balneario tardará 2 anos. Desta alucinación de que os todos nunha pilla da mesma nada. Pero esta memoria ten unha base científica. A base só está no desexo de venganza, na senreira autoridade. Nada máis. É un soño toleado dun home que quere acadar a destrucción do noso xeito de vivir. Nada ten que ver coa ciencia, nin con nada que non sexa un simple desexo de destrucción. Non quero perjudicar a cidade baixo ninguna forma. Nunca imaginei que liberamos en pagar un novo imposto. Pois deberon imaginar, porque van ter que defender. Aquí teño unha miúda exposición dos feitos reais. Nela demostrase que cun pouco de cuidado ninguén a sair perxudicado desta cuestión de augas. Permíteme que o lea. Pois claro, Guillermo. E quero que o estude. Isto aquí! Onde se meteu o meu irmán? Que veu facer aquí? Mostero! Vamos, doutor! Tranquilícese! Moi ben, Pedro. Moi ben. Non che abonda coa contaminación das augas, senón que tamén ves espremer a prensa. Por favor, dame o sobreira máis o bastón, home. A que ven esta baballada? Quita o sombreiro. É o meu distintivo oficial. Só quería que te decatases que neste país este sombreiro pode levalo calquera. No tocantes o bastón de mando, excelencia, pode pasar dunha man a outra. Pero o pobo aínda non falou. E eu conto co pobo, porque estou na certeza, amigos meus. Nós non somos homes de ciencia. Maese Santiago! Maese Santiago! Sí, señor. Sí. É o seu coseiro ou o seu cociñeiro, señor? Pois, como sabe, non un a máis do outro. E a ámbolos. Vai sacar dos dous primeiros, señor. O cociñeiro. Pero mire, por favor. Que diablo de ceremonia é esa? Non ten vostede máis que falar. Estou comprometido, maese Santiago, a dar unha cea esta noite. Dime, darásnos ben de comer? Por suposto, señor. Si me procuro diñeiro. Oh, diñaño, me parece que non sabe falar de outra cousa. Diñeiro, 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 sempre con diñeiro. Non teñen outra verba na boca para sempre de diñeiro. O diñeiro é a súa única conversa. Un home corrente hasta ver ofrecer unha boa comida por pouco diñeiro. Non
chea de viandas estourar. Que hai que comer para vivir e non vivir para comer. Oh, que bendito está isto. Como dice? Hai que vivir para comer e... Non, non é iso. Como dicen? Sí. Hai que comer para vivir e non vivir para comer. Que fermosa sentencia. É o mellor que escoitei na miña vida. Escoite, señor, escoite. Hai que vivir para comer e non comer para vivir. Oh, sí. Oiches, lémbrate de escribirme esas verbas. Quero facelas gravar en letras de ouro na chimenea do meu... Señor, e aínda que non fagan nada, precisan comer, señor, comer. Mais les valdría, podes destas, traballar moito, pero tamén comer o mester, señor. Destrozan o corazón veros dese xeito, señor. Como de años quere que arrastren da carroza se non poden tirar deles mesmos? Entón, pregarei ao veciño Picar que se encarregue de guialos. Dese xeito, esporaste tempo a hondo para preparar a cea. Sí, señor, sí. Millor, prefiro que morran baixo a man do outro que baixo a miña. É moi sensato, maese Santiago. Señor, non tolero os aduladores. E o seu carón ten moitos a facer o conto. E logo por detrás andan a continua requisa que si pan, que si viño, que si sal, que si velas. E volta a facer o conto, señor. Oh, miña querida irmá Ismena, sabes de algunha desgracia herdada de Vipo que non se vai cumprir estando nós vivas? Porque non hai dor, nin hai vergonza, nin hai frases que eu non teña visto nos teus males e nos meus. E agora, sabes que ese mandato que vis que o rei ven de poñer para todo o mundo? Sabes? Escoitaches algo? Ou non sabes os males que os nosos inimigos traman contra as da nosa casta? Ninguna nova teme, Antígona, nin leda, nin magoante de seres queridos. Dende que os nosos irmáns matáronse un ao outro, xa nada pode facerme nin máis feliz, nin máis desgraciada. Pero hai máis de certo. Por iso traiote aquí fora, para que só ti me ollas. Que acontece? Que novas tes, Antígona? Non sabes que Creonte, o rei, ordenou enterrar con toda a loanza a un dos nosos irmáns. Cumprir o seu fatal destino, danse morte. Coitados, con amando outros. E agora, ti, e máis eu, soas como estamos. Olla, que clásica morte nos agarra, se non cumprimos o mandato de Creonte, o rei. Somos mandadas por xente poderosa, Antígona. Temos que obedecer estas e outras ordes máis redes. Así farei eu. Non ten cousa! Berro polos 4 ventos! Un referente moito máis secadas, se non che lo anuncias a todo o mundo! Que quente te o corazón para cousas seadas. O
eu sei. E que agrado os que máis compre que agrado. Cando non teñan máis forzas para ir. Non convén andar a caza do que non ten apaño. Se así falas, serás por mí odiada e gañarás justamente o odio do morto. Vaite, vaite. Deixanos correr este pequeno. O meu excisado proxecto. Honoradísima Titi, a súa mama, e fixas papas de arroz, pregunta por ti. Agora non podei. Pesca daqui. Ten fame, honorable señor, que li que vaya a súa filla. Lisca, naco de becho manelo, fora! E dille darlle de comer a miña mamá. E han de ir cando eu se ordene. Como vinha dicendo, a transformación pode ser dentro ou pode ser fora, depende. Depende. Onde? Ali, non a vedes? Non, non sei. Seulle do bandullo do defunto como a aureola esa, como a lucerna. Pago. Moitas gracias, señor comisario. Non a ten. Seulle do bandullo, hai que ver. Ríase vostede, señor comisario. E vale saber que é moito máis peculiar a transformación do veneno na parte externa do defunto. Xeito que non hai que andar remexelo por dentro. Comprobaremos de seguir. Pois, eu non me observo nada especial. Verá, actuaremos de contado. Señor Lameiro, achégueme o maletín. O que eu dicía, aquí está a cada bonito. Moura como un carbón, moura como a noite invernal. Tome nota, señor comisario. Xa non son indicio. Evidente. Aquí anda un asesino solto. E anda preto. O presinto. Cheírame. Que vai pasar, Estefan? Digo, señor comisario. Investigación en purgatorio. Investigación. Non queda outra. Proceda. Sabe que? Comezarei pola viúva. Parece bien. Comece por onde lle pente, pero comece xa. Canto esforzo a cadar este solteiro groucho. E que ben se fisga o mundo dende aquí arriba, certo? Como cheira, señor presidente? A que cheira, groucho?
Certo, si que cheira poder, cheira cartos, cheira unha morea de cartos. Poder, bronxo, moito. Verás, esta noite o desea, sabes? Convídame, sabes? É unha cea especial, sabes? Sí, moi especial. Quiero que cales e ti tamén. Ladróns! Non berres, Lucas. Vas cabrear os veciños. Que se fodan os veciños. Que se foda todo o mundo. Nena, prende a tele. Ai, nena. Ai, chis. Porca. Vai-te lavar. Porca. Esturro. Cala, mamá. Cala. Non quero abrir a fiestra, mamá. Quen autorizou a pechar a sucursal, Malditos! Si meu amado vou desde o gran hotel. Nada. Quero besar. Pois vai ao baño, mamá. Non, lévame ti. Nena, lévame ti. Mirade que eu fago aquí. Que non che prendo a tele, Ramona. Mira ben o que faz. Que dixo? Que chama? Chama turba! Arrura! Non, chama a xente. Sí que chama. Chama a conciencia. Chama a conciencia de todos nós. Adela, espera, estás en pau. Adela, prende la tele, que me vou perder os conechos. Espera, mamá. Pensa que te leves. Nada, muller, espera. Chama a conciencia de todos nós. ¿Qué quieres? Que si levas a cachucha de pim pam pum. Aquí. Meu amor, que estás fora. Estás moi longe aínda. Larga a túa hora recia sin apurar. Eu espero. Sí, espero. Espero como te prometí. Ela guardou fidelidade e eu esquecina. Eu malgastei a miña vida como se fose un xogo que ela espera a miña chegada.
O oíches? A fundidora. Coñecémoste e sabemos que non és un pecador en gran estilo. Por iso non vas a ir ao lume, seón soamente a miña caldeira. Chamo como queiras. Caldeira, o lume do inferno, apártate de mí, diario. Ei. Esas son alusións persoais. Eu veño mandada. A orden di: Pergín burlouse do destino da súa vida. A súa recompensa está na caldeira. Gallei con berros os pecados que cometí. Non, ti non cometeche ningún pecado, meu querido Per. Iso, rei. Si que os cometí, declaro todos os meus pecados, todo o mal que cometí. Grazas por vires, aínda que tardases tanto. Oh, que fermosura. Sí que o son, e ao meu lado estás ti, o pecador que quero. Miña, absolveme, escóndeme no teu colo. Eu velareite, arrolareite. O neno descansou no colo da súa nai. Xogaron xuntos. O neno descansou no peito da súa nai a súa vida. Eu arrolareite, velareite, sí, arrolareite, velareite. O neno descansou no corazón e na alma da súa nai a súa vida inteira. Arrolareite, velareite, durme, descansa, pícaro meu. Ben, moitas grazas a todas e todos. É que deixei os lentes no camerino. Vou improvisar. Pero se non lembro mal, agora, antes de nada, imos de pedir que nos acompañe aquí no escenario a señora concelleira, a dona Elena Espinosa, para que nos dixen as palabras, porque logo ten outro acto e ten que marchar. Entón, primeiro, Elena Espinosa, por favor, doña Elena. Creo que é un día de rendirlle homenaxe. Eles son os verdadeiros protagonistas desta noite e creo que os demais temos que rendirlle simplemente un homenaxe e temos que darlle as gracias por encher eses momentos de ocio na nosa vida, pero tamén por transmitir a cultura ao longo de todos estes anos. Ademais, quero agradecer tamén a colaboración de Remisio nos decorados, de Jéssica no maquillaxe
Pois de Julia, evidentemente, gracias polo apunte, non me iba a esquecer de Julia, sería para matarme. Julia nos axudou en gran parte do vestuario, ela estuvo aí cas nosas demandas, porque había trases que non nos encaixaban precisamente, ela estuvo traballando arreo para que tuéramos todo a punto. Así pois, moitas gracias a eles, e non tampouco me podo olvidar, por suposto, dos músicos que temos aquí hoxe. Para nós é unha persona moi importante, e bueno, de 50 anos que ten o grupo, ele leva sendo o seu director 49 anos, 60 non, porque as matemáticas fallarían, pero bueno, ele non é só o noso director, ele é actor, autor teatral, de feito un par de pezas estiveron aquí representadas hoxe, da súa pluma. Ele é, pois, a alma mater ou a alma pater, se queredes que o digamos así, non só deste acto, sino de todo o 50 aniversario. Ele é o membro activo do grupo, é o único membro activo do grupo que foi membro fundador do grupo. E a verdade é que, bueno, casi me emociono. Non sei que decir del. Non sei se quere decir algo, pero se quere decir algo. Bueno, para mí é un día de recuperación total. Recuperación total. Así que puedo intentar ser moi breve. Simplemente teño que recordar durante todos estes anos o traballo que levamos feito. Eu fui simplemente unha especie de vieiro por o seu 50 aniversario. Chao. Moitas grazas. Bueno. Perdón. Perdón, Nieves. Moi boas noites. É un placer ser partícipe, de alguna maneira, desta gala, deste 50 aniversario. Tardache en dicir os anos que teño. Isto só é un recado para ele. Quen che mandou dicir que eu xa andaba por Ribadavia daquela época? Para iso fun eu a facerme a estética. Bueno, non vou facer moito caso dos encargos. E hoxe non é día de pedir, nin de nada, e hoxe veño a dar. Así é que, moi boas noites a todos, grazas por estar aquí, grazas por vir ao teatro. Despois de convocar no mes de setembro a 7ª edición do Premio Fegatea 2022, o día 12 de outubro, a directiva, abrimos todas as propostas que os grupos federados nos quixeron achegar. Invocando a axuda da Musa Talía e atendendo as propostas de todos os grupos, acordamos ter en conta, por unanimidade, unha trayectoria de 50 anos facendo cultura, amasando e levedando historias na artesa dos ensaios, espallando coceduras nos escenarios e repartindo os mellores moletes a todos os públicos deste noso país. Medio cento de anos son 50 anos, e a veces os anos nos pesan nas espaldas.